Bos días. Rematou o pasado fin de semana o primeiro tercio da competición. En xeral, que balance faz para o equipo? Bueno, creo que temos que facer dúas análisis, non? Por un lado o clasificatorio e por outro lado o que o equipo fai no terreo de xogo, non? Neste caso. Un análisis cuantitativo a nivel numérico, creo que evidentemente o posicionamento pois a estas alturas nos gustaría estar máis arriba, pero creo que estamos preto de onde queremos estar, con opcións de todo agora mesmo. E por outro lado, o análisis cualitativo, que é o que o equipo demostra e fai no terreo de xogo, e creo que é moi positivo. Liña ascendente 100%, non solo no que levades falando tanto esta semana xogadores prensa, periodistas, de non perder, de levar tanto tempo sin perder, sino de como o equipo cada vez compite, non? Creo que o equipo está crecendo tanto a nivel individual como a nivel colectivo, e isto é o que nos dá pois ser optimistas e ilusionarnos co futuro cercano do equipo. Bueno, despois de 2 meses sin perder, Iago, sorpréndeche o feito de que haxa tan pouca distancia a 3 puntos da promoción, a 3 do descenso, que hai 9 equipos prácticamente que nun partido? Sí, bueno, creo que é un fiel reflexo do que é esta categoría, da dificultade que ten puntuar, da dificultade que ten estar nos postos altos, non? Quero dicir, si é certo que punto a punto pois pouco se avanza, pero bueno, desde logo que creo que é o fiel reflexo do que é esta categoría, non? Que é tremendamente difícil, que hai que dar valor a eses 2 meses sin perder, que é moi complicado. Se non me equivoco, somos, xunto co Tenerife, ademais de ser o equipo que menos goles recibe, creo que tamén somos dos que menos perde. Evidentemente, unha vez máis, volvemos a falar do déficit que temos neste caso, tanto da portería contraria, que se ve reflexado ao final en puntos. Isto sí que no fútbol 2 máis 2 non son 4, pero neste caso as contas son claras, non? Creo que recibimos pouco, perdemos pouco, pero tamén marcamos pouco, e polo tanto non nos dá para sumar os 3 puntos ata a data, e o que queremos cambiar. Iago, de cada partido de mañá recuperas a Iago López, perdes a Nico Reñero por lesión, algunha novidade máis, recuperas a Chus Alba ou ainda non? Non, aínda non. Chus Alba todavía está fora. Esperemos que a semana que ven xa podamos contar con el. Nada, o que ti ben dís, Reñero evidentemente o perdemos, pero só perdemos o partido pasado. Neste caso recuperamos a Iago, que é un xogador pois que tanto a nivel táctico como a nivel de vestuario pois nos aporta moito. Bueno, o Atlético B, o vosso rival mañá en Lezama, tamén vai crecendo ao longo do campeonato. Ten moitos convocados co primeiro equipo de Valverde por mor das baixas que ten o Athletic Club. Os Celtos xa debutaron, está indo tamén Miquel Santos, así de Fierro. Bueno, isto fala un pouco do potencial que ten o cadro de Lambarri, non? Sin ninguna duda. Quero dicir, é un equipo que non vamos a descubrir, un clube que non vamos a descubrir, que tira da xente da súa canteira, que dá oportunidades. Evidentemente hai que estar capacitado para poder xogar co primeiro equipo. Sabemos deses xogadores que están en dinámica de primeiro equipo, que, bueno, neste caso pois están entrando en convocatoria, pero tamén a xente que está dispoñible para xogar co filial pois é de altísimo nivel, non? Bueno, creo que como ti ben dís, é un equipo que empezou de menos a máis, lóxico, dentro da xuventude que ten en plantilla, e ao final, bueno, creo que vai a ser un partido bonito, no sentido de que son 2 equipos con propostas ofensivas, e bueno, e sobre todo nun gran escenario como é Lezama. Alguna clave en concreto, Iago, por as características do rival que queiras implementar no campo? Bueno,
Nós queremos sempre ser un equipo pois que leve a iniciativa, queremos ser un equipo que queremos que o rival este incómodo tanto con balón como sen balón, e creo que neste caso unha das claves mañán vai a ser precisamente a parcela defensiva, non? O momento sin balón. É un equipo que ten dinamismo, un equipo que ten calidade, é un equipo que ten velocidade, e vai a ser clave pois estar ben defensivamente para que eles non estén cómodos. A perda de Reñero fai que somente teñas dous dianteiros centros, digamos, do primeiro equipo, non? Incorporas a convocatoria algún máis ou é o primeiro equipo a base, aínda que na vanguardia somente haxa dous futbolistas? No, vamos todos os do primeiro equipo. Creo que, bueno, xa o falamos moitas veces, si é certo que 2-3 partidos, sobre todo momentos de partido hacia o final, si que solemos acabar con dous dianteiros. Temos esa posibilidade con Teo e con Unzueta, o levamos tempo traballando, igual que, bueno, pois no partido de Ponferradina eran Nico e Unzueta, pero tamén temos xogadores de medio campo para facernos fortes aí. Non creo que temos variantes, creo que temos dentro dos 21 xogadores que temos dispoñibles de primeiro equipo, temos opcións suficientes para facer frente ao partido. Claro, Renato, co respecto que comentabas antes do tema sen balón, incluís aí evidentemente tamén as accións ABP, non? As accións estrategias que pode haber ao longo do partido. Sí, evidentemente. Bueno, eu creo que as accións ABP son situacións aisladas do xogo dinámico. Refírome a isto que na pelota parada todo o mundo está na súa posición, todo o mundo ten claro o que ten que facer. Cando a pelota se move en xogo dinámico, pois é un pouco máis complexo, non? Porque tens que estar pendiente do movimento do balón, movimento de compañeiros e movimentos de rivais. Englobamos todo. Evidentemente o fútbol non o vamos a descubrir agora. O fútbol é un deporte complexo no que ademais de haber moitos xogadores do teu equipo, compañeiros teus como rivais, hai moitas situacións que son incontrolables. É un aspecto fundamental, sobre todo no fútbol actual, de gran igualdade como hai. As accións a balón parado pois son clave, non? Bueno, insistimos en todo. Nós queremos ser un equipo que manexe todos os rexistros e evidentemente pois o balón parado é un deles.